Ola a todas e máis a todos. Se estades vendo este vídeo é porque queredes saber de que vai youtubeiras, youtubeiros. Pois ben, moi sinxelo, Youtubeiras é un concurso que puxemos en marcha dende diferentes servizos de normalización lingüística de todo o país. Unímonos para encher a rede de vídeos en galego e queremos que o fagas ti. Por iso, queremos que compartas connosco a través do hashtag youtubeiras, youtubeiros, as vosas habilidades, os vosos criterios, aquilo que queirades facer a través das categorías videofacermos e videoopinarnos. Por isto, o que queremos tamén, ademais, é animarte a que te achegues o vindeiro 2 de decembro a Pontevedra, ao Culturgal, ao Espazo Foro, porque ali imos a contar cunha conversa con diferentes youtubeiras e youtubeiros que xa participaron no concurso na anterior edición e queremos que ti tamén veñas, que formes parte do noso concurso e por iso queremos contar contigo. Xa sabes, o vindeiro sábado 2 de decembro a 1 da tarde no Espazo Foro do Culturgal. Mostra a youtubeira que levas dentro.